O abundante patrimonio natural de Begonte é indiscutible. A súa maioría enmárcase no canle dos ríos Parga e Ladra, conformando zonas húmidas dun valor ambiental excepcional incluídos na Reserva da Biosfera Terras do Miño, a máis grande de Galicia e a segunda máis extensa de toda a Península Ibérica. Unhas destas zonas húmidas son as lagoas profundas de fluxo subterráneo de Begonte, coñecidas como os ollos de Begonte. Dúas lagoas separadas entre sí a apenas 150 metros e cuxa forma circular lle dá nome á contorna. Exuberante vexetación e elevados árbores rodean este máxico lugar. Os ollos de Begonte son sistemas moi profundos de orixe natural e alimentados por augas subterráneas, o que determina a presenza de especies de flora e fauna moi particulares. Ademais de pola súa excelencia natural, os ollos de Begonte tamén fixeron crecer a súa popularidade polas lendas que atesoura a contorna, como a das tres mouras que viven somerxidas nas súas augas e que realizan encantamentos, ou a que conta que nas profundidades existe un depósito histórico de restos de peixes, cousas que xa forman parte do inventario popular, ou non?